O xuño musical protagoniza a Axenda Cultural de Noia. O Conservatorio Municipal pechará o curso con 7 concertos que se desenvolverán na vila e noutros concellos da comarca. A música está moi presente na vida das persoas e esa paixón chega ata os máis mozos que se forman nos conservatorios para aprender a darlle vida a un instrumento. Logo dun curso intenso de aprendizaxe, os alumnos do Felipe Paz Carvajal de Noia amosarán a súa destreza musical no xuño musical. E en total van a ser un número de 7 concertos neste mes de xuño en diferentes lugares e incluso en diferentes concellos. No noso caso, no Concello de Noia, teremos varios concertos no Coliseo Noela, como están sendo durante o curso escolar os concertos ordinarios, que todos os meses estamos celebrando, e ademais un concerto final, que vai a ser o que poña a punto a guinda dese pastel, o día 28, o venres, na praza, na Rúa do Curro en Noia, e que será o colofón deste xuño musical. A concelleira de Xuventude, Laura Salgado, agradeceu a implicación do equipo docente do Conservatorio Profesional de Noia na organización destas xornadas e no seu labor ao longo de todo o curso e no seu peche con este xuño musical. É unha oportunidade moi importante para os rapaces que estudian nese conservatorio para mostrar ante os veciños todo o que levan aprendido durante todos estes anos. Levamos todo o curso pois disfrutando dun concerto mensual e este xuño musical pois poñerá o punto final ao curso con unha gran cantidade de concertos que nos poderán facer gozar pois do que levan aprendido todos estes alumnos. Os alumnos de grado elemental terán o seu concerto o día 6. Logo temos outro día que chamamos de concerto de graduación, que son os que rematan xa, despois son 10 anos que están con nós, nenos que empezaron con 8 anos e se van chicos e chicas de 17 ou 18 ou máis anos. Entonces facemos pois un concerto especial de despedida. Logo temos os concertos xa dos grupos grandes, bueno, hai 2 concertos máis para os de grado profesional, os concertos, digamos, o colofón, onde está todo o grado profesional, a orquesta, a banda e coro, o último día que o facemos na rúa, e xa desde fai un par de anos estamos sacando a outros concellos. Xa que considera a música como un elemento de socialización para estreitar lazos de amizade, por iso comparten esta experiencia con outras escolas dos concellos da contorna. Este ano vamos a Esteiro, que ali está, digamos, unha escola que pertenece á Escola de Música de Muros, que teñen unha aula en Esteiro, entonces facemos ali o concerto que compartimos con eles, o concerto de grado profesional, a orquesta, banda e coro, e tamén ca Escola do Son, a Escola de Piano, que xa estuvemos tamén o ano pasado, e unha colaboración cos alumnos de piano. Na Casa de Cultura de Porto do Son, un mes de xuño que se presenta moi musical grazas aos concertos que ofrecen os alumnos do Conservatorio de Noia.